E coas peñas non rematan as andainas nestas datas. Cruz Vermella organiza outra destas actividades o día 25. Co obxectivo de recadar fondos para a entidade, agardan a máxima participación posible. Cruz Vermella Boiro busca apoiarse na solidariedade boirense para recadar fondos. A entidade social organiza o domingo 25 de maio unha andaina de 9 km para que xa está aberta o prazo de inscripción. Ademais, haberá un percorrido de 5 km para quenes prefiran menos distancia. Con ambas as dúas pretenden pasar polos puntos máis atractivos do municipio. Este ano o percorrido que vamos a facer basase un pouco en sitios emblemáticas de Boiro, pois darlle o seu lugar e que discorra por aí. Entonces vamos a facer unha visita polo Pazo de Goiáns. A continuación vamos a recorrer tamén e visitar o que sería o estuario do río Coroño e finalmente acabaremos por a zona de Paseo Marítimo e a zona de Río Breiro. Esa sería, hai dúas andainas, unha andaina larga que discorrería nese percorrido que comentei anteriormente e unha andaina curta de 5 km que acortamos un pouquiño esa primeira andaina larga, discorrería polo Pazo, Paseo Marítimo e xa nos levaría aquí á Plaza do Concello. Cruz Vermella busca así reunir fondos suficientes para seguir impulsando accións sociais en Boiro. Acompañamento á soidade non desexada, a proxectos de necesidades básicas, familias e menores en dificultade social, acompañamento ás formacións e un pouco a todos aqueles proxectos que traballamos dende a nosa asamblea. Non sei se me quedou algo. Las inscripciones e tal, onde se fan? Vale, comento eso. Sí. Pois a terceira andaina solidaria Camiño de Ouro ten un custo de 10 euros. Hasta este domingo, día 18, vai a ter como añadido a ter a posibilidade de adquirir unha camiseta. O presidente de Cruz Vermella agradeceu a colaboración para levar a cabo esta andaina. Agradecer a todos los vecinos de Boiro. Estoy segurísimo que van a responder como responden siempre, porque Boiro es solidario de naturaleza y seguramente vamos a ser un montón de gente las que estemos caminando ese día. El recorrido es increíble, este Boiro es un paraíso y lo vamos a recorrer en todos estos lugares que están precisamente hechos para eso, para caminar, Pazo de Goiáns, Paseo Marítimos, Estuario del Río Coroño, y nada, recordar también que las inscripciones se pueden hacer a través de la página web o bien en la Asamblea Local de Boiro. Unha cita para que é importante a colaboración cidadá. A inscripción é de 10 euros, un importe que moitos participantes pagarán para axudar á asociación. Sabemos do bo facer dos veciños e veciñas que a este tipo de iniciativas se anotan en masa. Esta non vai ser menos e que o próximo domingo 25 de maio estemos todos disfrutando do noso entorno do Concello de Boiro, que as condicións meteorolóxicas adversas nos acompañen como está facendo no día de hoxe nesta presentación.